a posibilidade de xuntarse entre os veciños. Eu xa sei que isto pa nós, pa os galegos, é moi difícil. Cando hai as máquinas, moitas veces utilizámolas un día ao ano e compramos cada un a súa, porque ese mismo día queremosla usar todos, non? Temos a mala suerte esa. Para o tema forestal era importante tamén que estuveramos agrupados. Por qué? Porque cando alguén se agrupa, ten moito máis poder á hora da venta, á hora de comprar abonos, porque é diferente venderme 50 kilos de un fertilizante a venderme 200 kilos ou 5 toneladas, porque aí hai precios, aí xa as propias empresas poden xogar. Estaría ben que acabemos todos estando un pouco máis xuntos e intentar crear asociacións para poder tratar os montes de forma conxunto, quer dicir que poidades vir por aquí e ver as plantacións diferentes, todo moi ben coidadillo, eso é importante.